Ben, aínda queda un chisco para rematar o ano e aquí van unhas propostas para vivir a noite máis especial do ano, iso si avisamos, non aptas para todos os petos. En pleno centro de Madrid podemos atoparnos a poucos metros da Porta do Sol o Hotel Four Seasons. Aquí ofrecen unha cea degustación con algúns pratos como a crema fría de guisante, lágrima en texturas, piñóns e burrata. Por aquí os temos, entre outros pratos. E barra libre, ata as 4 da mañá. O seu prezo rondaría os 1.400 euros por persoa. É bastante caro. En Galicia tamén podemos pasar unha noite bella de luxo, por exemplo, na Casa Bitnic, en Vedra. Xa poden ver as súas instalacións. Iso sí, aquí gozamos de cea degustación, festa, almorzo e tamén dun aloxamento para 2 persoas na mellor suite pagando 830 euros. Este ano esta non está disponible. Se poden, xa saben onde poden e teñen para escoller. A maiores destas ofertas de luxo hai propostas máis accesibles en hotéis e restaurantes, ultiman preparativos para a última cea do ano, coidando cada detalle durante días para despedir 2025 do mellor xeito posible. Iria Soengas. Si, é que celebrar a entrada do ano fora da casa é unha opción para moitos familias, parellas ou grupos de amigos buscan establecementos en que ofrezan non só a cena, senón tamén a festa para despois das uvas. E en moitos, como a este, teñen xa todo reservado dende hai semanas. Os prezos varían en función dos menús ou da barra libre para a festa, pero podemos atopar ceas a partir dos 100 euros e ata os case 1.000 en hotéis con aloxamento e un almorzo especial de Aninovo, opcións para todos os petos e todos os gustos para celebrar a entrada no ano. Non se preocupar da cociña nin de buscar un local en que tomar algo despois das uvas e o que buscan quenes escollen a opción das ceas con baile para a noite bella. Busca a comodidade de ter espazo, de non estar apretaos, pois eso, a hora de estar bailando, de ter a túa mesa. E bueno, pois a xente sí que é algo que demanda moito para o que ti dis, para facer unha noite completa e non preocuparse xa de nada. Nos menús non pode faltar o marisco seguido de carne ou peixe, pero sen pasarse que a noite é longa. Tampouco é un menú pantagruélico, porque a xente busca máis ese tema de despois que teñas pois unha orquesta ou este tipo de cousas. Pero claro, ten que ter mariscos, estamos en Galicia. E pouco despois das badaladas abres a pista de baile en moitos casos ata case raia o día. Isto vai evidentemente con barra libre, o chocolate de madrugada, e temos a Orquesta Compostela e a Uxío, que é un DJ fantástico de ánimos, e a verdade é que, bueno, temos unha noite moi completa. Hai opcións para todos os gustos e para todos os petos, dende menús por uns 100 euros ata chegar case os 1.000 por unha experiencia con cea, festa, aloxamento e almorzo especial de Aninovo. Todo isto contra a noitiña, porque cada vez son máis os que se apuntan ao tardeo para comezar a despedir o ano aínda coa luz do día.